O ITERRA é o Instituto de Saúde Global e Desenvolvemento Sostible da Universidade de Santiago de Compostela. É un centro interdisciplinar que traballa na intersección de dúas grandes disciplinas. Por unha parte, a saúde global, que entende que a saúde das persoas, dos animais e do medio ambiente están tremendamente interconectadas, e por outra parte, no desenvolvemento sostible, que integra as dimensións social, económica e medioambiental. Os grandes retos que temos por diante, dende o cambio climático ou as emerxencias sanitarias, son tremendamente complexos e están interconectados. Isto obríganos a repensar a forma de facer investigación. Por unha parte, ten que ser multidisciplinar, porque temos que abordalos desde distintos eixos, e por outra parte, ten que estar tremendamente conectada co entorno. Temos que traballar xunto coas administracións públicas, co tecido productivo e ca sociedade en xeral. Só desta forma seremos capaces de transformar o coñecemento en solucións e, por tanto, construir un país máis sostible e con máis futuro. O ITERRA ciméntase nunha base científica sólida con máis de 160 profesionais da investigación que pertencen a 20 áreas diferentes de coñecemento do ámbito de saúde, de alimentación, de medio ambiente ou tecnoloxía. Mais alá dos números, trátase dun equipo de investigadoras e investigadores do primeiro nivel, con un recoñecido prestixio a nivel internacional, apoiados por unhas infraestructuras, un equipamento de investigación avanzado e, o máis importante, cunha clara vocación de colaboración e transferencia. O ITERRA xa parte dunha investigación con coñecemento do territorio, pero coas ferramentas axeitadas terá capacidade para multiplicar o seu impacto para dar solucións innovadoras e sostibles ao tecido productivo da súa contorna. A axenda científica do ITERRA estructúrase en 4 retos. O primeiro dos retos é a aproximación integrada á saúde humana e animal. O segundo reto ten que ver coa produción, coa seguridade alimentar e coas tecnoloxías que están relacionadas con estes temas. O terceiro dos retos ten que ver coa sostenibilidade ambiental, ao aproveitamento sostible dos recursos e tamén a protección dos ecosistemas. E o cuarto é un reto transversal que lle dá soporte tecnolóxico aos 3 anteriores, e que ten que ver desde o micro hasta o macro, desde as técnicas xenómicas e moleculares hasta as técnicas de teledetección ou a inteligencia artificial aplicada á análise de datos. Todos estes retos non están aillados entre sí. O que se busca a través de ITERRA é precisamente establecer conexións para mellorar a investigación e buscar sinerxias entre os diferentes investigadores e temas de investigación que se desenvolven actualmente no campus TER.